Todas, moitísimas gracias por estar aquí. Disculpas polo retraso, son as cousas do directo que a veces non todo funciona como nos gustaría. Hoxe ten lugar a segunda conferencia deste ciclo de conferencias do Anuario Brigantino, nesta ocasión dun ano moi especial para Betanzos, xa que celebramos o 800 aniversario do traslado da nosa cidade. E no programa desta conmemoración encadramos este ciclo de conferencias do anuario. O conferenciante nesta ocasión é unha persoa de sobra coñecida para todos e todas vós, que casi non necesitaría presentación. Para min, ademais, é moi especial presentalo porque ademais é un amigo, un bo amigo. É un traballador incomparable. Pero dito eso, vou a falar da súa traxectoria máis académica, por así decir. Alfredo Erias Martínez é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela. É director do Anuario Brigantino, do Museo das Mariñas e do Arquivo e Biblioteca Municipais de Betanzos. É académico de número da Academia Auriense Mindoniense de San Rosendo e director da súa revista Rudesindus. Ademais, é presidente do patronato da Fundación Luis Monteagudo e membro do patronato da Fundación Jiménez Cosío. Entre outros libros e numerosos traballos, publicou en 2014 a súa tese doutoral titulada Iconografía de las tres iglesias góticas de Betanzos, San Francisco, Santa María do Azougue e Santiago. Libro coeditado pola Xunta de Galicia e Briga Edicións. Paralelamente á súa actividade profesional e académica como investigador, é tamén debuxante arqueolóxico, gravador e pintor. Precisamente, pasado mañá, sábado, ás 7 da tarde, presentaremos na Sala Jesús Núñez, neste mesmo edificio, a súa mostra Miradas do Imperio, que de seguro se teñen ocasión de visitala, comprobarán que é unha mostra moi interesante e sorprendente ao mesmo tempo. Hoxe vai a tratar un tema que deriva da súa tese doutoral e titúlase A imaxe dos galegos do mundo gótico vista desde Betanzos. Como decía, é unha honra para min presentar a Alfredo Erias Martínez, que ten a palabra. Boas tardes a todos. Quitareime de aquí, mellor. E a todas, non quero problemas. E bueno, vou aproveitar para pedirlle unha subida de soldo aquí á alcaldesa. Bueno, a verdade que é moi grato que a alcaldesa de Betanzos fale así en público de a verdade. Eu tamén teño que dicir que me sinto moi cómodo traballando con María e bueno, as cousas son así. Estamos facendo moitas cousas con moita ilusión e eu, bueno, sou un funcionario do Concello e traballo sempre para o Concello, para Betanzos e para os meus xefes, que son os que dirixen a política local, non? Unha das cousas que me quedaron máis claras cando estudiei Historia foi que a climatoloxía está detrás da maior parte das actividades humanas, incluída a arte, por suposto. Pois ben, se o chamado óptimo climático medieval entre os séculos X e XIII supuxo un período de quencemento entre 1 e 1,5 grados máis de media con respecto á temperatura actual, de bonanza na agricultura e de aumento demográfico, pois a denominada pequena idade de xeo, que vai despois, desde principios do século XIV ata mediados do XIX, supón un enfriamento, malas ou inexistentes colleitas e baixón demográfico. É un fenómeno cíclico que ocorre cada 1500 anos. En Galicia menciónase a fame por primeira vez en 1333 no cronicón Conimbricense. Como consecuencia, houbo
unha gran migración ás cidades e vilas, especialmente ás costeiras. Pero coas xentes tamén emigraron as ratas, que levaron unha variante da bacteria Yersinia pestis, que deu lugar á peste pulmonar, a bubónica e a septicémica, de tal maneira que xa documentamos a peste en Galicia, en Bayona, no 1349. E tampouco podemos esquecernos das guerras como a dos 100 anos, 1337-1453, entre Francia e Inglaterra, que na península tivo o capítulo da Guerra Civil entre Pedro I e Enrique de Trastámara, 1351-1369, que deu como resultado o asasinato de Pedro I en Montiel, a coroación de Enrique II e o ensalzamento dunha nova casta de cabaleiros trastamaristas como Fernán Pérez de Andrade. Neste contexto europeo, sen dúbida, a gran protagonista era a morte, que se representa da maneira máis crúa non só como un personaxe, senón tamén a través do proceso de descomposición dos cadáveres. Son numerosas as fórmulas de enfrontamento coa morte que desenvolveu a sociedade medieval europea. Por todas partes apareceu o movemento dos flaxelantes, que eran fatos de xente que percorrían os camiños en penitencia. Acrecentouse o antixudaísmo, queimáronse milleiros de mulleres acusadas de bruxería. A literatura e as demais artes deron fe das famosas danzas da morte ou danzas macabras, que se expanden por Europa desde a segunda metade do século XIV e que probablemente teñen bastante que ver coa nosa Santa Compaña. E a finais dese século ten enorme fama un canto fúnebre terrorífico chamado Dies Irae, que xa databa do século XII, atribuído ao franciscano Tomás de Celano, pero que é agora, coas grandes mortandades, cando se populariza. Finalmente, moitos dos que se salvan creen que iso se debe a non privarse das alegrías da vida, bebida, comida, sexo, e nese contexto, cando atopamos obras como o Decamerón de Boccaccio ou os contos de Canterbury de Geoffrey Chaucer, etc. Outros, en cambio, creen que se salvaron grazas a retirarse da vida mundana, e nesa liña enmárcase a imitación de Cristo de Tomás de Kempis do século XV. Neste ambiente de terror real e terror multiplicado polos sermóns dos cregos e dos frades mendicantes que gostaban de falar das tentacións e do inferno, desenrólase a arte gótica galega que de todos os xeitos xa se iniciara no pórtico occidental da Catedral de Tui de 1225. Se non parece moi clara a importancia do gótico galego, é porque aquí non temos catedrais góticas, e isto ocorre por un tema político conxuntural que leva a Galicia a unha gran decadencia económica e artística: a unificación dos reinos de Castela e León en 1230 con Fernando III. Aínda así, a arte gótica galega existe e hai que vela sobre todo como consecuencia dun pacto entre os poderosos cabaleiros do novo réxime trastamarista e as triunfantes ordes mendicantes de franciscanos e dominicos. Transgredindo en certo modo o voto de pobreza, estes monxes deixarán que os cabaleiros desconstrúan, sobre todo nas vilas, igrexas e mosteiros monumentais. O precio que pagarán os mendicantes será permitirlles convertir o interior destas igrexas e mesmo os claustros dos mosteiros en capelas sepulcrais para eles e para as súas familias, ás que se engadía unha iconografía propagandística con sarcófagos a maneira antiga, co xacente heroizado, escenas de caza, de loita, escudos heráldicos, etc., que conviña a aqueles poderosos recén chegados. Trataban, evidentemente, de xustificar o seu poder e garantilo para a súa liñaxe. A este respecto, convén facer unha breve reflexión. No mundo grecolatino
causaría espanto que alguén, por poderoso que fose, se enterrase dentro dun templo, porque o templo era lugar de habitación exclusiva da divinidade. Sen embargo, o cristianismo, coa súa alianza de partida co emperador, cambia isto. Empeza por unha fusión entre o concepto de tumba e o de templo, e isto vese xa perfectamente no mausoleo de Gala Placidia, irmá do emperador Honorio en Rávena no século V. Esa liña non se rompe e en Galicia os sepulcros monumentais, moitos deles antropomorfos, empezan a ser abundantes desde o século XII en plena efervescencia das cruzadas e do románico. E medrarán exponencialmente desde a segunda metade do século XIV co novo réxime trastamarista no poder. Vexamos, pois, a iconografía da xente galega deste tempo. En Betanzos partimos da existencia de 5 gremios. Do de labradores encontramos imaxes nos calendarios agrícolas e neste aspecto convén dicir que Betanzos ten o único calendario agrícola medieval completo de Galicia. Está nun capitel da igrexa de Santa María do Azougue e nel cada mes está representado por unha figura, mesturándose deuses antigos con escenas de traballos agrícolas. Xaneiro é o deus romano Xano, do que se deriva o nome do mes. Ten 2 caras, unha vella que mira ao pasado e bebe viño, e outra nova que mira ao futuro e come para medrar. Diante figúrase unha mesa na que hai comida e bebida en abundancia. Febreiro é un vello que se quenta o lume. Marzo é un podador de vides. Abril é probablemente o deus romano Robigus, que leva o ramo da primavera que portaba na festa Robigalia e que o cristianismo converteu na de ramos. Maio é un cetreiro. Xuño leva froita, que deberían ser cereixas como así aparecen noutros calendarios medievais europeos. Xullo é un segador, agosto un mallador, setembro un vendimador, outubro un porqueiro que varea carballos para que os porcos engorden coas landras, novembro é un matachín e decembro un agricultor que sementa o cereal. É o mes da sementeira. É moi interesante a espectacular presencia de Xano na clave de bóveda da ábsida de Santa María, fundido co sol que a súa vez está rodeado polo sogueado do cordón franciscano, o que nos demostra unha identificación deste Deus creador romano co sol, con Cristo e co seu alter ego San Francisco. Ao mesmo tempo, trátase dun Deus cosmocrátor ou señor do tempo que se relaciona directamente co calendario agrícola como en San Marcos de León, bendicindo e armonizando os traballos e os días nunha sucesión de ciclos eternos, unha fórmula antiga asimilada sen problema polo cristianismo. Curiosamente, a presencia de Xano vémola reiteradamente nas 3 igrexas. E para completar a pegada de Roma na igrexa de Santa María, vemos a imaxe do verán ou mesmo de Saturno, creador da agricultura noutro capitel. Non contentos con isto, temos na igrexa de San Francisco parte do outro calendario agrícola e un calendario cósmico no que se representa o ano a través de constelacións. A de Draco, a de Leo, a de Hércules loitando co león de Nemea, e mesmo vemos como as figuras se enlazan colléndose das orellas, porque en Roma o lóbulo auricular era considerado o receptáculo da memoria, e desde estas raíces aínda hoxe, cando cumprimos anos, nos poden tirar das orellas para que non esquezamos que o tempo pasa. Do gremio de mareantes na igrexa de Santa María consérvanse os gravados de 2 barcos do século XIV. Un no interior da ábsida que viría quizáis por sal e que foi definido por Alonso Romero como de tipo Koch ou Coca, nórdico, e outro mutilado pero aparentemente similar nun contraforte exterior.
Ademais, vemos que este gremio utiliza a imaxe dun gran peixe en San Francisco e Santa María, sinal do apoio das obras destas dúas igrexas por parte do gremio. Na Coruña, no cemiterio de San Francisco, vemos unha lauda sepulcral coa imaxe da metade dun barco de pau alto que semella unha coca, e na igrexa de Santa María do Campo hai outra lauda reutilizada nun arco exterior que tamén ten o gravado doutra coca. Por certo, no cemiterio de San Francisco da Coruña aparece unha lauda que sigue ali referida a un tal Roi da Cruña, nome da cidade inscrito en pedra máis antigo que se coñece. Se vamos a Noia, como sabemos, as marcas familiares e de oficios, especialmente de mariñeiros, son moi numerosas e podémolas ver no Museo de Laudas Gremiais da Igrexa de Santa María a Nova. Mais ao sur, na Igrexa de Santa María de Baiona, volvemos a topar cocas que se poden datar no século XIII. En Betanzos, o patrón do gremio de alfaiates ou xastres era a Santa Trinidade, na Igrexa de Santiago, pero os seus signos, a vara e as tesoiras, aparecen en lugares destacados das tres igrexas. E os denominados literalmente texedores distínguense pola lanzadeira de tear que vemos en San Francisco e Santa María. Os zapateiros e curtidores ligados á igrexa de Santa María do Azougue teñen confraría desde 1392 en plenas obras das tres igrexas, pero, sen embargo, non parece conservarse ningún dos seus símbolos que si vemos, en cambio, en Noia. As demais artes e oficios reúnense no gremio e confraría de Nosa Señora do Rosario, que en orixe tiña a súa sede na igrexa de Santa María do Azougue. En canto aos artesanos da construción, vemos as súas marcas de canteiro, pero tamén as súas ferramentas máis significativas, o pico, a escuadra e o compás, nunha espectacular placa conmemorativa da construción dunha capela, probablemente a dos Becerra, en San Francisco. E o nome dun mestre canteiro e escultor, Afonso Fernández. Unha maza de canteiro e un machado de carpinteiro tamén os vemos respectivamente en San Francisco e en Santa María. No referente aos artesáns da alimentación, contamos nun dos nervios da ábsida de San Francisco coa inusual imaxe dun panadeiro coa súa pá do forno, único que eu coñeza en Galicia, que en todo caso habería que unir ao encargado da comida e bebida de homes e animais no inicio das escenas de montaría da ábsida de San Francisco. Leva, a xeito de símbolos, unha grande escudela ou fonte para comer e un pequeno bocoi de viño para beber. A esas imaxes, claro está, poderíamos unir o matachín do calendario de Santa María, que é un remedo de imaxes romanas similares, como ben podemos comprobar. Neste estamento do pobo tamén contamos con sepulcros monumentais. É o caso da lauda dun home da igrexa de San Francisco, con bonete, perilla enrolada en helicoide e vestido con garnacha, da que sobresaen unhas características lingüetas. É un personaxe do século XIV, pero cunha moda de prestixio do XIII. A ausencia de lenda deu pé a consideralo como un franciscano e mesmo como un, literalmente, mandarín chinés ou sacerdote mogol, nada menos. Pero o certo é que nos dá a imaxe dun burgués de alto nivel, quizáis un médico famoso, acaso o de Andrade, construtor de hospitais, posto que esa moda pode verse con facilidade en miniaturas de médicos e farmacéuticos da época, aínda que tamén, hai que dicilo, vémola nas miniaturas do século XIV do Llibre Verd de Barcelona, tanto nos vasalos do rei Xaime I como no rei mesmo. O misterio, polo tanto, con respecto a este personaxe non rematou, pero en calquera caso responde a un tipo social plenamente europeo.
Importantes para Betanzos e para Galicia son os sepulcros de Afonso de Carballido e Clara Sánchez, procedentes de Santa María do Azougue e hoxe no Museo das Mariñas. Porque Afonso é un mercador o cal xa é difícil de ver, pero é que ademais exerceu de alcalde de Irmandade na última e máis importante guerra irmandiña, a de 1467-69, sendo o único líder burgués do que temos imaxe. E a súa dona Clara móstranos un século máis tarde a mesma moda das esposas de Fernán Pérez de Andrade. Representan, polo tanto, estes esposos a burguesía triunfadora que, imitando a nobreza, se fai construir uns sepulcros monumentais con escudos e mesmo el portando espada. De todos os xeitos, o seu achado fora da igrexa, reutilizadas as pezas nunha escaleira pública, e Afonso sen cara, demostran que foron obxecto de vinganza despois da derrota irmandiña, unha especie de damnatio memoriae á maneira antiga. Nesta capa alta do pobo encontrámonos tamén coa imaxe monumental do xurado Pedro Martíz Reimóndez con garnacha na igrexa de San Francisco, que ten o seu contrapunto nun xurado humilde Alonso Llaneiro da mesma igrexa e hoxe no Museo das Mariñas. E non podemos esquecernos dos notarios, dos cales temos dúas imaxes, unha de Xoán Bonhome, probablemente da segunda metade do século XIV, tamén con garnacha na igrexa de Santa María, e outra de nome descoñecido no Museo das Mariñas. Se pensamos en máis imaxes de xente do pobo que temos en Betanzos, poderíamos falar tamén dos mozos de monte nas escenas de caza, en terminoloxía do libro da montaría de João I de Portugal, que a súa vez serían os soldados de Andrade chegado o caso. Cabe citar así mesmo os resucitados músicos da ábsida de San Francisco e dos canzorros que veremos máis adiante. E a xeito de complemento, permitinme apartarme uns poucos quilómetros cara ao sur para recordar as pinturas murais da igrexa de Cuíña, no concello de Oza Cesuras, de principios do século XVI, porque nela se representa a familia oferente da capela cunhas vestimentas propias da segunda metade do século XV. Diríase que é unha familia de ricos terratenentes. Pasemos agora á imaxe das mulleres. É evidente que entre as capas altas do pobo e a nobreza hai puntos de contacto especialmente visibles na imaxe das mulleres. A muller máis importante non só de Betanzos senón de Galicia na segunda metade do século XIV, a marxe da raíña Xoana de Castro, é probablemente Sancha Rodríguez, a primeira esposa de Fernán Pérez de Andrade. Curiosamente, encóntranse na igrexa de San Francisco varios canzorros e algunha basa de columna que con moita probabilidade nos mostran o seu retrato. A súa moda de vestir foi unha recreación da de Xoana de Castro, pero con novidades. Manto en 3/4, rolo na cabeza, ou máis probablemente toca, colar longo, brial ata os pés. E o sorprendente é que esta moda se converteu, polo menos a nivel sepulcral, na máis importante da Galicia occidental en nada menos que todo o século que vai, desde a década dos 70 do século XIV ata a década dos 70 do XV. E así, seguindo o ronsel da moda de Sancha Rodríguez, estudiei a imaxe de 23 mulleres na Galicia occidental, 4 en Betanzos, 8 na Coruña, 3 en Santiago, 1 en Sobrado, 2 en Melide, 1 en Noia, 1 en Fisterra, 1 en Tui e 2 en Pontevedra. Por outra parte, encontrámonos nos canzorros con mulleres que mostran de xeito explícito o seu sexo como significación en clave cristiá da luxuria. Pero esa figura é formalmente un eco da muller deusa de Eleusis Baubo, que facía rir a deusa nai Deméter, mostrándolle a súa vulva parlante
para que dese modo, a través da risa, renacese a deusa e con ela a primavera. Unha das sorpresas que tiven nesta investigación de 30 anos foi que, procurando a imaxe da muller, cheguei a poder poñer en riba da mesa unha hipótese para algunhas imaxes galegas do mundo antigo. Por unha parte, publico por primeira vez que eu saiba varias vulvas esculpidas no Monte Pindo que semellan sacralizar gretas naturais das pedras, considerándoas como a vulva da deusa Nai, quizáis Deméter ligada a Baubo ou Cibeles ligada a Atis, cultos documentados en Galicia como parte do Imperio Romano, ou quizáis anteriores como produto da cultura celto-atlántica. En ese caso teríamos que falar da deusa Brigitte. Mais clara parece ser a identificación, tampouco feita ata agora, da chamada Moura de Penafurada en Coirós, que ven á dereita, coa deusa Baubo. Creo que é bastante coherente esta hipótese co focus cadrado que ten en riba típicamente romano. Xunto a este tipo de mulleres que amosan a súa vulva, tamén temos unha adúltera baixo os pés da Virxe da Anunciación da Porta Sur de San Francisco. Distínguese non soamente pola súa posición como antivirxe, senón tamén polo seu pelo longo e solto que a pon en paralelo coa Betsabé da porta de praterías da Catedral de Santiago. Fago un paréntesis para dicirles, se a alguén interesa este tema, que no último anuario brigantino publiquei o que eu considero un novo ciclo escultórico da Catedral de Santiago que liga ao rei David, que está fora de contexto ahora na Porta Sur, pero que antes estivo na Porta Norte, cunha serie de mulleres, 3 imaxes de Betsabé en 3 momentos distintos. A historia é a historia de Betsabé, unha historia moi famosa, con miniaturas desde o século IX e en toda a baixa Idade Media, pero, en fin, eso podría ser o tema de outra charla algún día, non? Pero teñeno aí en internet e poden consultar doadamente. Mesmo pode verse unha metáfora negativa da muller nas sereas ave que mostran unha cara amable, encantadora, pero o seu obxectivo é tentarnos, elevarnos ao pecado e ao inferno. Procuremos agora a imaxe dos peregrinos. Aínda que xa coñecíamos imaxes de peregrinos en Betanzos, o estudo masivo dos capiteis e dos canzorros descubriunos máis aínda, o que reafirma esta localidade como un punto clave dentro da rede de camiños xacobeos. Téñase en conta que en mapas antigos, por exemplo, nalgúns franceses dos séculos XVII e XVIII, a Galicia chegábase por 3 camiños principais: o de Portugal, cara a Santiago, o francés e o do norte, todos cara a Santiago. O do norte viña pola costa, chegaba a Ribadeo e de aí viña directo a Betanzos, pasando por Mondoñedo e Vilalba. Precisamente no Anuario Brigantino 2017, Xosé María Veiga, Juan Sobrino e máis eu publicamos un traballo ao respecto que confío sexa a base da restauración do camiño norte orixinal que necesariamente tiña que chegar a Betanzos, de maneira que quen chega a Vilalba teña a posibilidade de ir por Sobrado se quere, pero por Betanzos, que é verdadeiramente o camiño orixinal tamén. O caso é que este camiño, que xa viña sobre unha vía romana, e máis o camiño inglés, explican a presenza do apóstolo Santiago reiteradamente como peregrino, tanto en capiteis como en canzorros e mesmo en estatuas. E cando o fai como cabaleiro, encontrámonos coa sorpresa de que non mata a ninguén seguindo a doutrina franciscana. E máis, nun capitel da Igrexa de Santiago, móstrase o apóstolo das dúas maneiras: a pé detrás do cabalo como cabaleiro vitorioso e diante, tamén a pé, como peregrino.
Moi importante é o Santiago Peregrino, que apareceu en 1992 e que procede do claustro de San Francisco. Sendo do século XIV, remeda modelos das cantigas de Afonso X e tamén unha figura do sepulcro do bispo Don Martín Rodríguez, falecido en 1242 na Catedral de León. E non menos importante é o feito de que puiden adscribir con seguridade unha das estatuas do apostolado da ábsida de San Francisco a Santiago Peregrino, imitando esa figura do Pórtico da Gloria. Por último, é bastante orixinal a imaxe dos dous probables peregrinos que remedan o espinario clásico nun capitel da fachada de Santa María, pero non o espinario que aparece só quitándose unha espiña do pé, senón o grupo do deus Pan que lle quita unha espiña do pé a un sátiro, como xa demostrara Manuel Antonio Castiñeiras. Vexamos agora a imaxe do clero. Cando os franciscanos chegaron a Betanzos, logo da saída dos templarios en 1255 e fundaron o seu primeiro convento na vila en 1289, encontráronse con outros mosteiros na cidade e no seu ámbito, nas Cascas, en Piadela, en Bandoxa, en Cines, en Espenuca. Por iso, a hora de ver a imaxe do clero regular, tiven en conta este ámbito, en especial a igrexa de Bergondo, que conserva a lauda sepulcral dun abade e varias figuras de monxes en arranques de arcosolios. En Betanzos, o clero regular ten por protagonistas exclusivos a San Francisco e os franciscanos. San Francisco recibindo os estigmas no Monte Alberna ou falando cos animais, o ritual da toma de hábitos que vemos abaixo á esquerda, un acólito turiferario, monxes con libro e ou con hisopo, monxes peregrinos, monxes en contextos varios de loita contra a tentación, etc. E cando nos achegamos ao clero secular, non pode esquecérsenos o espléndido sepulcro de Fernán Pérez de Ouces, falecido en 1287 e que está na igrexa de San Xoán de Ouces en Bergondo, porque el nos dá varias claves que veremos na escultura funeraria posterior. Tamén se ten en conta o sepulcro da Corticela na Catedral de Santiago do cardeal betanceiro Gonzalo Eáns do século XIV. En Betanzos temos a probable imaxe do capelán de Fernán Pérez de Andrade, Fernán Martís, o que fixo por mandato do seu señor a versión ao galego da crónica troiana, que se representa na parte máis alta do intradós do gran arco de entrada á ábsida de San Francisco e que xa foi identificado polo profesora Dolores Fraga. Pero temos tamén varios sepulcros de cregos nas tres igrexas entre o século XV e o XVII. Un sacerdote do século XV na igrexa de Santa María, outro da mesma época é a igrexa hoxe no Museo das Mariñas. O desterro da súa lauda xunto a de Afonso de Carballido e a súa esposa pódenos indicar que este cura era tamén irmandiño. Tamén había curas irmandiños, mesmo tamén había algún noble irmandiño, como Alonso de Lanzós. E logo está o coengo Xoán López de Vilousaz, que está á dereita na imaxe en San Francisco. Entrado xa en pleno Renacemento, vemos o arcediago Pedro de Ben, falecido en 1525. E aínda vemos o sepulcro con escudo nobiliario dos irmáns cregos Gómez García de la Torre, que está na lauda, e Fernando Rodríguez de la Torre, entre os séculos XVI e XVII na igrexa de San Francisco.
En canto á imaxe dos cabaleiros, digamos que soamente as dos cabaleiros de Betanzos e as que deles directa ou indirectamente se derivan explican en gran medida a evolución da súa moda na segunda metade do século XIV, todo o século XV e a primeira metade do XVI en Galicia, especialmente nas provincias occidentais. Pero para contextualizar o tema, empecemos polos cabaleiros de arnés de malla e escudo amendoado da Catedral de Santiago e do Pazo de Xelmírez, e por un grupo de cabaleiros dos séculos XII e XIII con túnica sobre a que vai un manto que se recolle co brazo esquerdo recordando a toga clásica. E levan esporas, espuelas, pero non espada. O modelo de partida é don Raimundo de Borgoña, que aí ven á esquerda, conde de Galicia. Paio Gómez Chariño, en San Francisco de Pontevedra, e un cabaleiro das terras do Ulla no Museo do Pobo Galego, son os primeiros con roupa talar que portan espada, aspecto que se ratifica máis adiante con Ruy Páez de Soutomayor en Armenteira e outros. Vasco Pérez de Temes en Lousada e xa no século XIV e sen manto cun cabaleiro de Santo Domingo de Ribadavia e outro de San Francisco de Ourense. O cabaleiro con espada e roupa talar culmina cun irmán de Fernán Pérez de Andrade, o que supoño Nuño Freire, maestre de Cristus en Portugal, e con Frei Álvaro de Quiroga, comendador do Incio, Portomarín, Quiroga e Osoño da Orde dos Cabaleiros Hospitalarios de San Xoán de Xerusalén. Na segunda metade do século XIV, Fernán Pérez de Andrade, o seu irmán maior Xoán, Fernán Cao de Cordido o Vello e outros en Santiago, Ribadavia e Ortigueira, aparecen armados da cabeza ata os pés. É característico de todos a chaqueta de coiro acolchada, pero ao mesmo tempo xa vemos partes do chamado arnés branco, é dicir, de aceiro. Precisamente Aras Pardo, o mozo, cuñado de Fernán Pérez, inicia en San Francisco de Betanzos unha moda que chega a Santiago, Pontevedra e Tui e que deriva directamente da armadura do príncipe negro de seu irmán Xoán de Gante, duque de Lancaster e de outros cabaleiros ingleses. Un paso máis, con referencias inglesas e francesas, vémolo no cabaleiro da igrexa de San Francisco de Betanzos, García Pérez de Vilousaz, o primeiro que presenta un pano na súa man dereita, alusión probable á victoria no torneo. E o mesmo en Nuño Freire de Andrade, o Mao, en Monfero, que ademais ten un cetro caso único en Galicia. Fernán Pérez de Andrade o mozo e o seu fillo Diego de Andrade, os dous en Monfero e contra os que loitaron os irmandiños, son os únicos cabaleiros medievais de Galicia que portan escudo defensivo, coa forma e dimensións reais. Dúas laudas sepulcrais, unha de Betanzos e outra de San Francisco da Coruña, case idénticas, amosan tamén a forma do escudo defensivo real. O alabardeiro Pero Fernández de Párega, na igrexa de San Francisco, presenta unha das armaduras máis espectaculares de Galicia e ao mesmo tempo amósanos a imaxe do nacente corpo de alabardeiros de Fernando o Católico logo do atentado sufrido en Barcelona en 1492. Dous rexidores da cidade represéntanse tamén en San Francisco, un Jacome Mouro Reimóndez do século XV, pero cunha extraña armadura arcaizante, e outro, Fernán Reimóndez, señor da Casa de Figueiroa, que responde ao modelo de cabaleiro renacentista. Dous cabaleiros de Ferreira de Pantón desaparecen dentro da armadura no século XV e xa no XVI Fernando de Andrade de Pontedeume
e máis un cabaleiro descoñecido da igrexa de San Francisco de Lugo mostran a armadura como adorno de prestixio nun tempo no que xa non protexía das armas de fogo, arcabuces, bombardas e demais. Tamén en Betanzos podemos ver outra imaxe do cabaleiro, aquela en que aparece nunha batalla espiritual. E así, cando se enfronta co seu venablo ou a súa espada a un porco bravo, ou símbolo de maldade para o cristianismo, ou máis claramente a monstros infernais que lle enchen os oídos de malos consellos. Unha imaxe que nos leva a do perfecto cabaleiro cristián promovido polas cruzadas, un cabaleiro aquí identificado con Santiago e con San Pablo, e o que San Pedro lle abre as portas do ceo. Finalmente, tamén nos encontramos coa moda elegante do cabaleiro de finais do século XV e principios do XVI, nun santo do retablo do arcediago Pedro de Ben, quizáis San Xulián o Hospitalario, e máis real na figura dun poderoso cabaleiro, acaso irmán do devandito Pedro de Ben, posto que está na súa capela e emparellados os seus sepulcros. A súa indumentaria ten referencias directas cos máis poderosos e renomeados personaxes do seu tempo, como son Cristóbal Colón ou o novo emperador Carlos V. Vexamos a continuación unha actividade na que de alguna maneira está presente boa parte desta sociedade estamental, a caza. Comezamos co porco bravo emblemático nos dominios de Andrade, e aínda que se demostra nesta investigación que o famoso berraco de Benvibre do Museo Arqueolóxico de Ourense foi exento en orixe e polo tanto non se fixo para estar encaixado nunha parede, destino que sufriu con posterioridade, a escaseza deste tipo de pezas en Galicia fainos pensar que os berracos dos dominios de Andrade son todos, acaso coa dúbida do de Naraío, como suxeriu Ángel Núñez, sobrino, e do que ten a inscripción na Ponte de Pontedeume, produto dunha recreación do século XIV. Non podemos esquecer un precedente local de cara ás escenas de caza, calé o dun probable porco bravo que é atacado por dous cans na base dunha columna da igrexa románica de San Miguel de Breamo, cerca de Pontedeume. E a partir de aí faise un estudo sistemático dos berracos. Un sobre as pontes construídas ou reparadas por Andrade. Dous como soporte xunto ao oso do seu sepulcro. Tres nos tellados das igrexas coa cruz en riba, simbolizando que Andrade, identificado emblemáticamente co porco bravo, e como constructor desas igrexas leva a igrexa ao lombo. Metafóricamente, o porco bravo simboliza a valentía, obviamente Andrade como militar quere ser valente, e por outra parte a cruz simboliza a igrexa. É unha hipótese, naturalmente, hai que ter en conta que todas estas igrexas non veñen con manual, e polo tanto hai que darlle un poquinho a lógica e a comparación, sempre a comparación, e ter en conta a metáfora, porque todas estas cousas se fan para xente iletrada, para xente analfabeta realmente, e a metáfora é un linguaxe que está case sempre presente. 4 como soporte do seu escudo, 5 en capiteis de igrexas e mosteiros, 6 nalgún canzorro, 7 nos relevos do sepulcro de Andrade e da ábsida de San Francisco de Betanzos, e 8 nas portas e muros exteriores de igrexas e capelas que construiu ou mandou construir Fernán Pérez de Andrade no territorio do seu dominio señorial. Entrando no tema da caza e sintetizando moito, considero que hai unha conexión evidente entre o oso e o porco bravo de Fernán Pérez de Andrade e eses mesmos animais
que mata heroicamente nun mesmo día o infante Don Joao, futuro Joao I, rei de Portugal. É clave neste ambiente o feito de que o seu mentor, e máis que probable escritor ou inspirador da crónica, fose Nuño Freire de Andrade, mestre da Orden de Cristus e irmán do noso Fernán Pérez, quen a súa vez tiña relación co infante, o que regalou cans de caza. Estábase a seguir o modelo político da crónica do rei Don Dinís. Con estes elementos de base, é moi probable que Fernán Pérez quixese ter unha conexión coa realeza non só por vía persoal e a través do seu irmán, senón tamén por vía simbólica. É interesante suliñar que en 1385 alcanza a coroa Joao I e que o Porco Bravo, coa inscripción da Ponte de Pontedeume, di que esta se rematou de construir un ano despois, en 1386. Desta maneira, e máis aínda se pensamos nos relevos de caza do seu sepulcro, Andrade está nos dicindo, como os fillos do rei Don Dinís en Portugal, que é un gran cazador e que, polo tanto, ten as características dun rei. Non esquezamos que nas crónicas de Fernán López sobre os reis portugueses, todos eles, desde Don Dinís, empezan definíndose antes de nada como grandes cazadores. Estúdanse todos os sepulcros galaico-portugueses do século XIV con escenas de caza que, con variantes, son un fenómeno de renacemento, sobre todo de sepulcros romanos do Baixo Imperio. Pero agora, nestas escenas renacidas, poden verse aspectos moi distintos segundo a óptica interpretativa que se adopte. Un, o Porco Bravo como peza de caza sen máis. 2, o Porco Bravo como peza a batir, de maneira que os cabaleiros expoñan as súas supostas altas cualidades morais. E 3, o Porco Bravo como un ser demoníaco, polo que matalo era sinónimo de vencemento do pecado. Se analizamos as escenas dende un punto de vista descriptivo, o Porco Bravo non é máis que unha gran peza de caza que hai que matar, o que nos recorda o espírito aséptico e técnico de Xenofonte nos seus Quinegéticos do século V ou IV a.C. En moitas obras escultóricas greco-romanas e en boa parte dos libros de montaría baixo medievais. A resposta xa non será a mesma se nos preguntamos polas consideracións morais que poden subxacer nestas escenas. Visto así, podemos entrever que os protagonistas resolven os distintos lances de caza seguindo o código do bo cabaleiro. Este nivel interesa aos nosos protagonistas galaico-portugueses, posto que a caza é un dos escenarios privilexiados nos que poden demostrar as súas altas cualidades convenientemente amplificadas e inventadas polo seu cortexo de artistas. Fernán Pérez de Andrade e os seus fillos bastardos de Don Dinís teñen algo en común, ademais de relacións de amizade. Miran constantemente acima da pirámide social, ao rei onde lles gostaría chegar, pero non chegaron, nin poderían facelo, polo que só lles queda imitalo. É moi probable que fose esta frustración, polo menos nos fillos do rei Don Dinís, a que orixinou, entre outros factores, a aparición de sepulcros tan novidosos para a súa época. Porque foi o propio Don Dinís o que puxo de moda a utilización da caza con fins político-propagandísticos ao facerse aparecer nas crónicas como protagonista dun feito non só heroico, senón milagroso, á maneira de escenas da Odisea. Pasando a outro nivel, pode considerarse que a demonización do Porco Bravo é absoluta se se adopta decididamente a perspectiva religiosa, partindo do feito claro de que estas escenas están nun contexto dobremente religioso, o templo e o sepulcro.
Neste nivel, o porco bravo sería necesariamente un ser luxurioso e malvado. Teño que dicir tamén que unha novidade do estudio da caza medieval en relación a Andrade está no feito de considerar que, ademais da influencia dos sepulcros portugueses e dos romanos do Baixo Imperio, poido haber outra influencia derivada do florecente comercio marítimo coas cidades de Flandes no século XIV, porque dali exportáronse á península e a boa parte de Europa exquisitas laudas sepulcrais en latón. Perdón. Por exemplo, en Lequeitio vemos a dos esposos Xoán Pérez de Ormaegui e Auria Martínez de Ceranta, realizada entre 1382 e 1391, que presenta no seu zócalo dúas escenas de caza antigas que recordan algunhas que veremos no seu sepulcro. Non sería estrano pensar que o artista do sepulcro de Andrade fose, por tanto, flamenco por estes sepulcros en latón ou francés pola semellanza estilística cos sarcófagos romanos que hai en Francia. Rematamos pois aquí este paseo pola imaxe da xente de Galicia vista desde as igrexas góticas de Betanzos nun momento dominado pola pequena idade de Xeo, no que a morte ten unha presenza protagónica a través da guerra, da fame e da peste, pero no que tamén se aupa ao poder unha nova casta de novos nobles guerreiros ligados tamén á nova liñaxe trastamarista no poder. É precisamente esa xente a que inza as nosas igrexas mendicantes do século XIV e XV de sepulcros monumentais para xustificar socialmente o seu poder e para garantilo para os seus descendentes. Obviamente, a tese, aburriríanse ampliamente se continúo sintetizando a tese. Esta é o primeiro gran capítulo. Como vemos desde as iglesias de Betanzos e ca súa conexión con Galicia e Portugal a imaxe da xente. E así remataría, e penso que é o momento de rematar. En outra ocasión, se teñen paciencia, pois meterémonos en territorios como se representa a Deus, os seres sagrados, e como se representa, por exemplo, a tentación, que é moi divertida, non? Porque, bueno, voulles contar un tema da tentación. Entrando en San Francisco, non sei se recordan que está a escena famosa da Anunciación, San Gabriel e a Virxe. Bueno, pois debaixo da Virxe xa vimos que hai unha adúltera, que eso non nos sabíamos. Pero debaixo de San Gabriel hai outra figura que eu vina moitas veces, pero, bueno, como non estaba en modo investigador, pois non a descodifiquei. Cando te pose en modo investigador, pois parece que a cousa cambia e aquí empeza a funcionar algo. Entón hai un personaxe axeonllado e que así, bueno, eu pensei, a ver, está metendo o dedo na nariz, non, está así, en actitude de meditación, está escoitando algo. Que está escoitando ese personaxe? Pois que hai unha serpe gordísima que lle enrola o colo e está metendo así o ferrete, como lle chamemos, na orella. Iso que é? Pois é unha metáfora de que o está atontando, lle está dicindo algo tentador, e mira, ti vai por aquí, que está un camiño estupendo, nada, e además ti és o máis guapo, és o máis valente, és o mellor tal, e o outro, pobre infeliz, está escoitando a serpe, que además, como é a serpe, é unha imaxe claramente metafórica do demo. Bueno, pois, escenas destas simpáticas hai moitas na igrexa e outras máis. Hai outra máis que lles podo contar e máis, se busco por aí, pero bueno, eso sería tema de outra charla, pero bueno, hai outra que sí lles vou contar, non deixo a ocasión porque o merecen. Non sei se saben, seguro que todos os que están aquí saben, que Fernán Pérez de Andrade está enterrado ali, ten unha espada, e no pomo da espada hai unha estrela.
bueno, que mareo, que a estrela, todos os investigadores habidos por haber, que si é xudeo, que si non é xudeo, que se estrela de David, que se estrela de Salomón, bueno, unha cousa tremenda. E na tese doctoral, o último capítulo, non sei por que o deixei por último, foi a simboloxía da luz, porque teñen que saber que as igrexas cristianas non as inventa o cristianismo adopta esa estrutura, ese edificio das basílicas romanas dedicadas ao Sol Invictus da época de Constantino. Por eso as igrexas cristianas medievais, sobre todo, claro, as que faga un arquitecto ahora pouco documentado, pois sabe Deus o que pode facer, pero as da Idade Media manteñen aínda a conexión con Roma e hai unha simboloxía lumínica moi interesante. Entrase na escuridade de Occidente, a igrexa vai entrando en cada vez máis luminosa e o máximo de luz está na ábsida, non? Bueno, pois isto ten que ver coa estrela do pomo da espada de Andrade. Porque claro, eu dime conta, dixe, que tontería, pero como non me había dado conta desto? É a representación dun rosetón. E claro, que é un rosetón? O sea, daquela ven a pregunta de que é o rosetón. A rosetón é unha imaxe de Deus como luz. E, digamos, é materialmente iso que di San Xoán, non? Ego lux sum mundi, ego sum lux mundi, ego sum lux mundi, efectivamente. Eu son a luz do mundo. Bueno, pois eso é unha conexión co sol, unha conexión con a parte alta, con as estrelas, o ceo está arriba, Deus está arriba, o sol. En última palabra, en último caso sería o Sol Invictus, é dicir, o sol. Pero bueno, esa é a conexión. E daquela, como poderíamos ler de maneira lóxica que Andrade teña esa estrela no seu pomo? Pois eu penso que a lógica sería que Andrade se fai enterrar como un militar, claramente ali, como un cazador, sí, pero como un soldado de Deus. Un soldado de Deus, luz, un soldado de Deus. Que era un soldado de Deus na Idade Media? Ou un soldado de Cristo? Literalmente eran os templarios. Non hai templarios na época de Andrade, pero sí en Portugal, moi conectado con Andrade, porque o seu irmán Noño Freire de Andrade é mestre da Orden de Cristo, e a Orde de Cristo son os templarios, pero cambiados de nombre, non? Como aquí un partido que o ilegaliza, bueno, pues cambian de nombre e sigue o partido aí, pois eso igual. E penso que isto descodifica ese símbolo que tanto nos deu a lata. Hai moitas máis cousas, e se hai sorte e estamos por aquí os anos seguintes, pois podremos falar de máis cousas. E tamén teño ganas de contarlles a última investigación de tema iconográfica, que xa lles falei un poquinho, que é a de David Cebet Xavier, porque é moi divertida e moi sorprendente, porque me parece increíble que eu poida descubrir a estas alturas un ciclo escultórico na Catedral de Santiago. Estou convencido de que non me equivoquei, o mellor me equivoquei, porque claro, a investigación é así. E hai que estar sempre pendiente de eso, non? Pode vir alguén e dicir, pois estás completamente equivocado, pero non o creo. E outro día, pois, yo lo conto. Mentras tanto, pois, moitas gracias, e como sempre, pois hai un tempo para coloquio, para que ustedes digan o que queiran ou pregunten o que lles pareza e falamos un pouquiño. Gracias. Non levantedes todos as más ao mesmo tempo, por favor. Eduardo. Alfredo, moitísimas grazas por esta extraordinaria investigación que ademais xungue, eu creo, unha profunda capacidade científica e a vez unha extraordinaria capacidade artística, non? E poñome en modo investigador, como decías ti, vos explicación. Duas preguntas. A primeira, que destacarías dos descubrimentos que fixeche nesta investigación? Que che sorprendeu máis? É dicir, algún aspecto seguramente
que chamou máis a atención? E a segunda pregunta é en que che gustaría agora profundizar desta investigación e por qué? Que aspecto crees ti, que aspecto che gustaría agora continuar a fondo, non? Bueno, hai varias cousas. Realmente o pago dun investigador, pero claro, estas investigacións ninguén chas paga, que claro eso. Pero o pago, e ese pago é inconmensurable, porque eres tan feliz cando descubres, pero como é posible? Será posible? Te aterrorizas, dices, non pode ser, isto ten que estar publicado, empezas a darlle voltas, non? Pero tuve varios momentos así, non? Por exemplo, atopar varios retratos de Andrade e da súa muller que non estaban claros, eso foi sorprendente. E, por exemplo, na ábsida, xusto en riba, no primeiro arco, porque na ábsida se representa o paraíso de Andrade. O paraíso de Andrade é moi simpático, porque aí hai músicos e hai comida, e hai caza. O sea, hai caza para comer, e, bueno, e hai outra cousa moi simpática, bueno, hai... Porque logo, cando atinas, aparecen máis cousas que che aseguran que atinache, non? Que vas ben. Por exemplo, no primeiro arco hai unha cabezota gorda, a máis gorda de todas, dunha persoa, con barba e tal, e isto, bueno, eso pode ser Andrade, pode ser, a ver. E despois hai o elemento, bueno, hai varios elementos que ratifican que Andrade, que logo hai outras figuras máis pequenas, hai a dun mozo no arco seguinte, que eu calculo que é o seu fillo herdeiro, que aparece así nos documentos, pero que desaparece, o sea, debeu morrer. E logo hai outras cabezas máis, pois dices, bueno, pois serán os irmáns, non? Será a familia, non? E é lógico, é dicir, quen está no paraíso de Andrade? Pois a familia de Andrade, é lógico. Pero na cabeza de Andrade, na mesma pedra, hai un elemento arriba, eu creo que aquí, con un poquinho de sorte, igual lo vemos. Oi, hai que ir por aquí, a ver, non? Hai que ir por aquí abaixo, ya vou enseñar. A ver se hai sorte ou non hai sorte. Pode habela. Bueno, este é o famoso pombo da espada de Andrade que vimos antes, a conexión cos rosetóns. Sí, aquí está. Está moi simpático, porque claro, está arriba, a mí me dou voltas a cabeza, a mesma pedra, non? E está arriba un anxo con un animal nos brazos. Bueno, vale. Digo, bueno, será un becerro. Bueno, me vou ao Levítico. No Levítico, pois se fan sacrificios de un becerro, sobre todo cando a persoa tuvo un pecado moi importante e daquela ten que facer sacrificios a Yahvé. Bueno, podería ser, a ver, hai unha crónica de Fernán Pérez de Andrade na que di que ele axudou a matar ao rei Pedro I. Claro, matar un rei son palabras maiores. A ver se por isto pois hai aí como unha ofrenda en ese sentido e tal. Sin embargo, non era isto. Estou casi seguro que non é isto, porque o problema deste animaliño é que non se ve moi ben que animal é, pero ao final eu creo que dinca clave. O animal é un burro, é un burriño. E entón, claro, que é un burro simbólicamente na Idade Media? Pode ser símbolo de cobardía. Claro, non vai haber un símbolo de cobardía ao lado de Andrade, eso quedaría feo. Entonces, daquela que podería ser? Pois un símbolo de humildade. Eso sí, e eso conecta moi ben co mundo franciscano. É dicir, no ábside, que os protagonistas do ábside son Xesucristo como gran xuiz, unha copia esquemática máis sinxela do Pórtico da Gloria, e os 4 evangelistas, non? Están ali xulgando as almas. Pois Andrade preséntase a ese xuízo como un home moi humilde, porque Andrade era humilde, non sei se o sabedes. Aí está. E este toque de humildade, ademais, outros elementos que ratifican esta idea, aparecen en máis sitios, non sei aquí se o toparei, pero no xuízo que está bueno, igual non aparece, aquí aparecen moitas cousas, vai ter que saber. No xuízo o que está no arco de entrada á ábsida, que está San Miguel, está dándolle así o demo, non? Unha escena que se repite moito na Idade Media
europea, tamén aparece Andrade como oferente, como humilde, e non está vestido como un militar con armadura, senón cunha saia moi sinxela ata os pés. A mesma imaxe que aparece no mesmo tipo de escena na porta norte da igrexa de Santa María do Azougue, que, por certo, ten pintura, unha pintura que podemos pensar, pois claro, o tempo fai virguerías e pensamos, unha pintura medieval, que vemos, que ben e tal. Non, é un pintarrajeo dun señor de 1880 e pico que fixo unhas barbaridades tremendas en Santa María, e como produto deso Calixto Leisponte publicou nunha revista de Galicia unhas diatribas tremendas contra ese pintor. O sea que, fixados o que son as cousas, non? Bueno, estamos perdéndonos, pero bueno, a pregunta era cousas que me chamaron a atención. Bueno, este é unha. Hai outra cousa que eu considero importante, e destas que dis, porque claro, os protagonistas do xuízo, o Xesucristo, cos 4 evanxelistas e tal, pois teñen uns ataques moi furibundos. Non foi un tema, por certo, que podría ser, pero non o foi, de anticlericalismo. Foi como consecuencia de ata a construción dun retablo en madeira con San Francisco nun carro de lume, caroceo e tal, bueno, unha imaxe que aparece moi definida nas súas biografías. E esa construción, non sei por que demonios, tivo que levar como consecuencia a destrucción dun montón de imaxes dos arcos, o apostolado que quedou reducido a poucos apóstolos e medio destrozados. Bueno, houve un pleito e tal, pero os destrozos foron e feito consumado, non? Bueno, pois en riba desas imaxes había unhas figuras, pero que figuras? Están todas picadas. Bueno, pois eu lle fixe unha fotografía, e como ahora hai a ventaxa de que tú te pos tranquilamente e sentado así meditando diante da pantalla dun ordenador a ver que é iso, pois empezaron a verse cousas moi lóxicas. Hai un sol, hai unha lúa con estrelas, todo eso conecta co hermano sol e todo isto de San Francisco, e logo hai un grupo de anxos aos dous lados, e arriba hai o que me parece, e sería tamén lóxico, quedan pegada na pedra, pois aves e demais animais con San Francisco no famoso sermón das aves ou sermón das criaturas, non? E aí hai unha imaxe tamén que ao mellor igual é tamén outra vez San Francisco, non o sei, no Monte Alberna recibindo as famosas llagas. Pero bueno, en calquer caso, que ocorre aí? Porque hai que dicir que a iconografía das 3 igrexas góticas de Betanzos está dominada polos franciscanos. Aquí hai un pacto entre os franciscanos e Andrade. Andrade que quere? Enterrarse en San Francisco coa súa familia e ademais poñer a iconografía propia de cabaleiro, que a lle parece, que se a caza, que se os escudos, que se todo isto. Pero a cambio deixa os franciscanos todo o demais, non? E bueno, ahora mismo acabo de ter un lapsus destos de que pensando nunha cousa se me foi a cabeza por outro lado. Bueno, sí, volvo, non me perdín de todo. Que é moi coherente, curioso, simpático, moi de época, que esa escena que coñecemos do Pórtico da Gloria aquí queda complementada con outras escenas, se se quere, moi propagandísticas tamén do mundo franciscano, que o mundo franciscano con Andrade, claro, explosiona. Habían chegado antes, pero agora teñen un escaparate tremendo nas obras que Andrade lles fai. E as escenas máis repetidas dos franciscanos pois son esas: o Monte Alberna e San Francisco falando cos animais, ou aplacando, como está na fachada da igrexa de Santiago, a un león, ou a placa San Francisco e tal, ou San Francisco entre lobos, que tamén está na igrexa de Santiago, todo ese tipo de cousas. E de alguma maneira, dúas escenas moi repetidas e cunha forza propagandística moi grande están aí misturadas cas que veñen do Pórtico da Gloria. Bueno, descodificar eso me parece interesante. Logo hai outra descodificación que foi, non sei se atoparei, porque andaba, vai de ti a saber, mira, vedes, eso aí arriba, eso que vos contaba,
aquí temos o sol, a lúa, e logo, bueno, reconstrúo, porque, bueno, isto de ser dibujante arqueolóxico, a mí me encanta reconstruir. Si algo que está medio borrado, pero me permite reconstruirlo, é unha cosa que me resulta grato, non? Outra cosa está o tema, vámoslo ver agora, porque estamos nel. Mira, o tema do apostolado. Precisamente, Eduardo Fuentes, creo que falou xa desto, e algún outros autores tamén habían falado desto. É dicir, en San Francisco na Ábsida había un apostolado representado en pedra que tería como referencia outro que había en Oviedo. Bueno, despois da desfeita do século XVIII quedan os 4 apóstolos cachuflaos, pero eu que logrei digamos descodificar, bueno, había un que xa estaba descodificado por unha profesora da Universidade de Santiago, a doctora Fraga. San Pablo estaba descodificado, pero Santiago Peregrino non. E Santiago Peregrino descodifiqueino. Onde estás? Aquí está. Porque atopei, bueno, a parte de diante está destrozada, pero é o báculo de Santiago Peregrino da Catedral de Santiago, que é o referente iconográfico. E despois este manto que recolle no brazo dereito, pois tamén nos conecta con isto, pero a clave definitiva está na cartela, unha cartela que aquí se ve e que vai polo seu lado esquerdo, e que aquí, que está de canto, vemos como a cartela baixa tamén. O sea que non hai dúbida ninguna que temos un Santiago Peregrino, e iso non o sabíamos. Despois, bueno, descodifiquei un tema quizás menor, pero bueno, tampouco se sabía que un deles era San Felipe. Por qué? Pois porque San Felipe leva unha cruz centau, que é o seu símbolo que o identifica. Elementos chamativos tamén, hombre, ao final houve un que eso non mo podía creer, dixo, non pode ser, non sei se aparecerá aquí ou non, que porque, a ver, eu fixen a tese doctoral, presentei a tese doctoral, pero antes de publicala dixen, non estaba a gusto. Aquí faltan dous capítulos, un, o retablo tardogótico da igrexa de Santa María, que é unha cousa espectacular, e outro, o retablo xa renacentista da igrexa de Santiago, chamado do arcediago Pedro de Ben, non? Bueno, pois, no retablo Pedro de Ben, vamos a dar para baixo, a ver se por casualidade. Bueno, este é o retablo de Santa María, un retablo que sufriu moito porque foi roubado por Eric el Belga. E, bueno, aquí estamos no retablo. A ver, bueno, tamén hai cousas raras como esta, porque isto quizás é curioso, claro. Eu tuve que explicarme a mí mesmo por que primeiro a capela sepulcral, porque esta é unha capela sepulcral espectacular, é o primeiro renacemento que chega a Galicia. E por que ocorre isto? Pois ocorre porque o arcediago Pedro de Ben era un chamado protonotario apostólico que actuaba en pleitos entre institucións da propia igrexa, e foi a Roma, estuvo uns anos ali, xusto cando sae á luz o renacemento, coas figuras Miguel Anxo, todas estas figuras tan coñecidas. E sale tamén a luz por un elemento curioso e digamos simpático. Na zona onde Roma botou a basura nos últimos 1000 anos, pois debaixo desa basura empezaron a aparecer como unha especie de grutas, non? Por eso se chama grutescos o que se vía ali, porque naquelas grutas había pinturas, murais e cousas curiosas que lles chamou moito a atención aos artistas desa época e que tuveron unha influencia en todo o occidente brutal. Son os grutescos. Esos elementos onde aparecen aquí? Bueno, aparecen no arco de entrada. Por eso hai cousas destas que só se explican, sobre todo da esquerda, só se explican con ideas greco-latinas,
pero que aquí seguramente están feitas, bueno, é un programa que teñen os escultores e o aplican como unha cousa ornamental da época, non? Logo está o porco gaiteiro, que iso sí é máis da época renacentista, se utiliza moito e ten unha simboloxía sexual luxuriosa. Pero, digamos, o descubrimento ao que iba, porque non vamos a falar de todo o que aquí se atopa, é un renacimento precioso, ten todos os, é o mellor retablo, eu penso, renacentista de Galicia. Bueno, igual hai algo de chauvinismo nesto, pero penso que non, porque ademais se conserva bastante completo. Claro, como hai ladróns ao longo do tempo, bueno, ainda podían haber roubado máis, pero afortunadamente roubaron 3 ou 4 santiños que están por aquí, e bueno, en fin, mal, pero se conserva bastante ben. O descubrimento é este, que me resulta increíble, porque no que se chama predela, que esta é a base, que tamén é un elemento simbólico, que sea a base do retablo que está abaixo, bueno, pois vemos no centro a Xesucristo, aquí está Xesucristo, bueno, moi ben, representa a iglesia, se quere. Logo os grutescos son moi doados de recoñecer, porque acostumbran ser figuras humanas ou de animais que se funden con plantas, non? E hai un elemento aí todo moi ornamental, que iso é típico do Renacemento. E logo hai dúas figuras aquí, e claro, volvemos ao modo investigador. Eu antes non vira nada, e agora empezo a mirar e dixen, e este mentón, digo, non será Carlos V, porque claro, estamos no 1520-25, no 20 é cando este home se fai emperador, pasa además por aquí en busca de cartos, por a Coruña, etc. Por Betanzos non, pero por a Coruña sí, por Santiago tamén. E bueno, daquela hoxe hai moitas facilidades para ver como era Carlos V en esa época, e aparecen rapidamente grabados moi semellantes a isto. E máis, se conserva un escudo, bueno, do que sai directamente este, non? Por lo tanto, Carlos V, claro, a xente pregunta quen é este personaxe con esa nariz tan interesante. Non será Maximiliano, digo eu. Pois si, é Maximiliano. Ademais, hai varios símbolos. Aquí vemos unha águia pequena con as pequenas, pero mirando cara adiante. Aquí, en cambio, vemos unha águia bella mirando cara atrás. O sea, e ademais, pos en Google Maximiliano e aparece unha pintura estupenda de Durero con esa nariz, non? Claro, entra o terror e dicir, seguramente está publicado, pero eu non atopei que isto estuvera publicado en absoluto, por lo tanto, creo que foi un descubrimento, non? E bueno, tampouco quero abusar, porque despois da pregunta que me fixeche estamos dando outra conferencia e creo que me fixeche unha segunda parte que non recordo. O que che gustaría máis agora profundizar? Pois, mira, máis, a ver, se tuvera enerxía. A mí me gustaría, porque eu teño moitos dibuixos arqueolóxicos, e a mí me gustaría, digamos, facer unha obra ca imaxe dos galegos da Idade Media en dibuixo. O sea, a bella usanza, a maneira do século XIX. Claro, non sei se poderei, porque isto vai moi rápido, os anos van a toda velocidade, pero bueno, se non é posible, nesta tese, de todas maneiras, que está publicada, pois hai bastante dibuixo e, bueno, un pouco o inicio desa idea está, non? E despois, bueno, se eu me dedicara solamente a investigar, pois tamén me gustaría, vamos a coller en conxunto o gótico de Galicia e facer unha obra de síntese do que foi a iconografía do gótico en Galicia. Todo o gótico, non? Ainda que aquí na tese aparecen moitas cousas que non son solamente de Betanzos, pero plantexalo máis en ese sentido. E xa postos, se vivimos hasta os 120 anos, por exemplo, pois facer, que che diré, un dicionario iconográfico da Idade Media Galega ou algo así. Ese tipo de cousas me gustan, non? Pero bueno, supoño que non se poderá, pero en calquera caso, pois bueno, un fai o que pode e hasta que chegamos. Vai preguntas? E algunha cousa que decir, porque non teñen que ser preguntas tampouco. Alguna suxerencia, sí. Hola, yo le quería preguntar, después de la investigación de la biografía de las tres iglesias y bueno, y la figura importante dentro de ellas de Fernán Pérez de Andrade, ¿usted se atreve a considerar o puede confirmar que Fernán Pérez de Andrade fue un benefactor para el pueblo de Betanzos, como nosotros, por ejemplo, tenemos
a los hermanos García Naveira? ¿O es un poco triste? Sí, es muy buena pregunta, Jesús. Bueno, le llamaré don Jesús porque usted me está tratando de usted, y entonces aquí las formas es lo principal. Es una buena pregunta, es una muy buena pregunta. Por ejemplo, si saltamos al siglo XVII, los que fundaron el Hospital de San Antonio, que era gente muy importante, el de la Corona de Castilla, con un personaje muy importante en Flandes, pues hicieron algo muy parecido a lo que harían después los indianos, los García Naveira, Manuel Naveira y otros. Ahora, volviendo a su pregunta en el siglo XIV, yo no veo elementos seguros que me permitan decir que Fernán Pérez de Andrade hizo estas obras para beneficiar a Betanzos. Ahora bien, hay que tener en cuenta que Fernán Pérez de Andrade no solamente hizo iglesias, también hizo hospitales. Se dice que el hospital de Lazarados de la Magdalena lo hizo él también, y hay otros hospitales que fundó él aquí, y en todo el camino que va de aquí a Ferrol hay en Pontedeume y otros más que ahora no recuerdo, pero que están publicados por don Francisco Valles Beñamarín, documentos y demás. O sea, ese aspecto de benefactor a la manera en que lo serían después los indianos la tiene. Ahora, yo creo que aquí lo que es seguro es que él hace las iglesias, no le voy a quitar el tema religioso que él pudiera tener o lo que fuera, o incluso el tema de expiación de sus pecados en conexión con la posible ayuda que, como dice una crónica, al pretendiente a ser rey Enrique de Trastámara en la muerte del que era rey Pedro I. Pero lo que está claro es que yo creo que lo que es seguro es el pacto. Él hace las tres iglesias y deja campo muy amplio a los franciscanos para hacer la iconografía que ellos quieran, a cambio de, esa es la cosa, de que le dejen enterrarse en San Francisco a él y a su familia. Es utilizar la iglesia de San Francisco como un escenario social. Entonces no había televisión, no había radio, no había periódicos. Y el escenario fundamental, eso se ve todavía en las iglesias, incluso hoy, ¿no? Los anuncios, las cosas, ¿dónde se las hace el cura? En la iglesia, ¿no? O en la puerta de la iglesia. De alguna manera es escenificar su poder. ¿Y por qué? Porque Fernán Pérez de Andrade era como diría yo, un noble de segunda división, ni siquiera era el primogénito de la familia. Debía ser un tipo interesante, no sé si era el más bruto o lo que fuera. El caso es que en la guerra esa civil famosa, el padre lo manda a pelear a la guerra y piensa que es una buena cosa ir del lado del rey Pedro I, pero cuando ve que la cosa no va por ahí, pues se cambia y ya está. Entonces pasa a Enrique de Trastámara y le sale bien. Entonces, ¿qué ocurre? Ocurre algo en la psicología de este hombre, creo yo, que es un poco la psicología del nuevo rico, ¿no? Tú eres pobre y de pronto te toca la lotería y tal. Empiezas tú, compras unos cochazos, unas vestimentas, un pazo, te gustan los escudos, empiezas a flipar así. Y eso se da mucho, ¿eh? Hoy también. Entonces, Fernán Pérez de Andrade necesita justificar también ese poder socialmente. Y la manera de justificarlo pues es con escudos, diciendo esta obra, porque eso sí, él hace las obras, pero dice que las hace. Están sus escudos. Fernán Pérez fezo esta capela, en el escudo de Santa María, en San Francisco otro escudo, Fernán Pérez fezo esta capela, y en otro Fernán Pérez fezo este moesteiro, cosa que también repite en su sepulcro. Es decir, hay ahí, utiliza la iglesia de escenario propagandística de su poder, de su, en fin, y para decir, yo soy muy poderoso, pero claro, es que soy un gran caballero. Fijaros que se hace un sepulcro mucho antes de morirse. ¿Y qué sepulcro se hace? Imita los sepulcros que él entiende de héroes, de caza, del Bajo Imperio Romano, de los siglos III y IV. Casi literal. Hay escenas literales, que las copia casi literalmente, ¿no? Entonces, bueno, quiero decir que hay un aspecto benefactor de Andrade, sí. En el siglo XIV Betanzos tenía que estar huyendo de trabajo y de cosas, pues también. Y que eso significó pues algo bueno para Betanzos, supongo que sí. También hay que decir, sin embargo, que algo pasa ya en el siglo XIV, hay descontentos, hay documentos que lo dicen, pero sobre todo en el XV hay claros descontentos con los Andrade.
algo pasa que no todo va bien, y por eso surgen ya desde el principio del siglo, y ya creo que algo también ya en el siglo XIV, descontentos sociales que desembocan en 1467-69 en las guerras irmandiñas, que es una revolución, vamos, de una cosa impresionante, porque destruyen todos los castillos de Galicia menos uno o dos, y eso es mucho destruir, y empieza aquí contra los Andrade, ¿no? Una cosa muy, muy curiosa. Es que, ¿sabe lo que pasa? La pregunta es estupenda. Es muy difícil en historia, y eso se podría aplicar y debería aplicarse a lo que nos está pasando hoy, ¿no? Nos están volviendo locos los telediarios de todas las cadenas, por esto, por lo otro y por lo demás allá. Las respuestas es muy raro que sean blanco puro y negro puro. Hay muchos grises siempre en medio. Y cuando te vas hacia un blanco puro, hacia un negro puro, lo que estás es separando la sociedad, la estás dividiendo, la estás compartimentando. Y de las compartimentaciones pues no suelen salir nada bueno, ¿no? Entonces los poderosos entonces y los políticos de hoy, y con esto termino en plan filosófico, perdonadme, yo siempre pienso que un gran político es una persona que intenta unir, intenta dialogar, a veces el diálogo es imposible. Cuando es imposible, bueno, están las leyes, lo que sea, pero en la medida de lo posible el intento de unir, el intento de pensar que el otro a lo mejor tiene una parte de razón, eso sería muy interesante. Hoy no lo vemos, pero ya que estoy aquí hablando a gente que yo respeto mucho, pues a ver si en algún sitio empieza a crecer esa planta del entendimiento, ¿no? Y nos dejamos de tonterías y empezamos a construir país. Más cosillas. ¿Qué hospitales funda? Mira, de memoria a todos no sé, yo creo que de San Cristóbal, había un de San Cristóbal o de San Bartolomé, sí, había también un hospital de Anunciata, sí, estos creo que andaban por la Rúa Travesa y Rúa de San Francisco, por aí, pero logo había un de Anunciata que teño a idea, non sei se pasa da Rúa Travesa a onde está hoxe o convento das Agustinas Recoletas, que se é, digamos, o final, porque a época de Carlos V é, digamos, o final da Idade Media, non? Non é aínda a Idade Moderna, o sea, é de alguma maneira a final da Idade Media, e nese momento se crea o gran hospital de Betanzos, que é o Hospital da Anunciata, pero que tiña un precedente xa, que está ao lado da Ponte Vella, e que é hoxe o convento de Agustinas Recoletas, non? Funcionou ata os finais do século, bueno, hasta que se fundou o Hospital de San Antonio, enlaza un co outro, non? E o Hospital de San Antonio chega hasta os anos 70, do século pasado, unha cousa curiosa. E bueno, en fin, o tema dos hospitais e o tema ese outro capítulo no que aquí hai especialistas en Betanzos, e cando hai alguén que sabe moito dunha cousa é tontería que fale outro que sabe pouco. Aquí Carlos Fernández é o que máis sabe de hospitais e de médicos e de todo o tema, en fin, relativo a este mundo, non solamente en Betanzos, é un dos grandes historiadores dese tema en Galicia, é doctor non solamente fixo a tese doctoral en Santiago, e por eso, pois, a ver, eu teño invitado, pero non se deixa invitar fácil. Alguna cousiña máis? Eu quería me sumar aos parabéns e preguntarche polo tema do tempo que puxeches en varias veces o tema dos calendarios. Para mí sí que, mira que lle contestabas Eduardo, xa dixeche que che resaltou, pero o tema dese constante que hai nas iglesias de calendarios do paso do tempo, do alfa do omega, non diferencia a Betanzos do resto do gótico. Quero dicir, non se podería aproveitar eso incluso como eslogan, digamos, turístico. Sí, se pode aproveitar perfectamente. Betanzos non hai noutro lado. Betanzos ten elementos de sobra, solamente necesitamos un xenio do marketing que os poña en valor e tirar para adiante. Pero a ver, eu unha cousa que fixen a partir da publicación desto é intentar buscar o calendario medieval de Galicia, en fin, que elementos, que meses do calendario hai por Galicia espallados adiante, non? E hai máis, é dicir, podo dicir
eu penso que o gran calendario de referencia estaba na porta norte da Catedral de Santiago, esa que se destruiu no século XVIII, de que saiu o que lles comentei antes, o ciclo de David de Bessabé. Bueno, había un calendario tamén do cal nos queda únicamente un mes, unha pena, é máis fermoso o mes de febreiro, que está no Museo da Catedral de Santiago. Despois, isto o digo un pouco para enmarcar que había máis calendarios, que pasa que por sorte Betanzos conservaos e outros lugares non. Na Catedral de Ourense, na chamada Claustra Nova, século XIII, hai un mes moi fermoso, moi ben traballado, nunha pedra caliza delicada. Hai o mes de outubro, hai un individuo que se subiu o porqueiro, ese porqueiro que está variando os carballos, pero este aparece en riba do carballo, está ali variando, no? E abaixo están os porcos e as landras caídas por ali. E logo hai, curioso, é unha cousa curiosa, na Idade Media hai que estar tamén atento ás fusións, porque o artista pode flipar. E se flipa, pode ser un artista estupendo, pero non estar, digamos, no segredo iconográfico das cousas que utiliza. E dice, isto queda moi bonito aquí. Pois eu vou poñer isto e outro aquí que queda moi bonito. E claro, se non te das conta de que está flipando este home, pois pode decir, que querría decir este home? Pois non quería decir nada, porque non podes ler, é como se pos unha palabra aquí en inglés, outra en ruso, outra tal, que bonitas quedan. E que di? Pois non di nada. É unha cosa, un adorno, digamos. Isto ocurre, tamén en San Francisco vin eso. E digo isto porque na Claustra Nova de Ourense está ese home vareando o carballo, por ao lado hai outro carballo, e do carballo sale enroscada a serpe do paraíso. Que pinta aí a serpe? Pois o home había feito eso en outros lados e a puxo aí, xa está. Máis meses descubrín e publiquei tamén un mes moi bonito nun retablo, nunha sillería tardogótica que está en Celanova, e é o mes de xullo, non? Está tallada ali, está cortando o cereal. Hai tamén en Celanova outra escena que non é literalmente un mes, pero podría serlo, dous homes que levan unha vara entre un e outro e un racimo de uvas enorme. Este ten unha conexión concreta e específica no Antigo Testamento, pero bueno, non deixa de ser un racimo de uvas que se queres tamén o podes poñer aí. Hai outro elemento que é un mes, literalmente, pero que é un elemento de vendima que está nunha columna da porta norte da Catedral de Santiago, que está no Museo da Catedral, e aparece un individuo, isto publiquei no tema de Betsabé, porque o tema de Betsabé aí conecta, bueno, con un capitel de Jaca onde aparece, en fin, me metaría nese tema, non me vou a meter porque nos vamos a perder, eso yo lo conto outro día, pero bueno, o tipo está con un cestiño cheo de uvas, agarrando cunha man no medio de uvas e tal, e que a outra man está agarrando o pescozo dun paxaro que quere picar as uvas, e ele está librándose deso. Hai algún outro mes? Bueno, despois hai o mes de febreiro, hai un personaxe en todo o mundo europeo e na Península Ibérica tamén, hai un personaxe que se identifica co mes de febreiro, que é o anano Marcolfo. O anano Marcolfo é un tipo feo, anano por definición, que aparece cos xenitais enormes, unha cousa que debe ter algunha conexión co Príapo clásico, e porque se facía unha cousa que, por certo, se podría facer aquí na feira medieval, se facía a procesión dos meses. Os meses procesionaban polas rúas, non? Entón, cada mes facía as súas cousas, levaba os seus instrumentos característicos, e o nano Marcolfo, a súa especialidade era meterse co mes de xaneiro, porque o mes de xaneiro iba en plan, aquí mando eu e tal, e ele eso non lle gustaba, e entón, é, digamos, o revolucionario. E ese Marcolfo a veces se representa tamén como un espinario clásico, pero botando a lengua, facendo alguna cousa rara, non? Ou tamén ca partes sexuais e tal. Na Catedral de Lugo pode haber un Marcolfo así, na Catedral de Tui tamén, en fin, por aí tamén temos algúns outros elementos, pero vamos, non hai, ahora mesmo non me acordo de máis, pode esquecerseme algunha cousa, pero ao final a capital hoxe por hoxe dos calendarios medievais de Galicia é Betanzos, eso desde logo.
Bueno, aquí que mande a alcaldesa. Se a alcaldesa di que sigamos, seguimos. E se non, pois non seguimos. Bueno, quería felicitar a Alfredo por esta magnífica conferencia. Se viñeron a semana pasada a primeira, saben que lle entregamos a Hermelindo Portela Silva unha lámina co logo do 800 aniversario feita no CIEC, pero Alfredo xa a ten como membro da comisión do 800 aniversario. Así que, poñendo o difícil, voulle facer a entrega doutro regalo institucional que non tes, seguro, que o logo Está bonito.